Vamos a ver qué puede opinar Manolo del foro de lo que acabas de decir y de lo que llevamos hablando hasta ahora. Bueno, en principio sobre a detención e sobre o proceso que se levou a cabo por parte da policía deso, nada, me imagino que é algo reglamentario que fan habitualmente en todos os casos donde supuestamente haxe unha denuncia ou algún chivatazo de algún lado. Porque a mí me extrañame que desde Sogecable, desde Madrid, estén preocupados porque en Ourense un canal de televisión emite 2 horas de documanía ao día e menos que lle poida causar un perjuicio económico, non? Para nada. Eu quero pensar mal, porque dice o refrán pensa mal e acertarás. Entón eu creo que aquí houve algún chivatazo ou algún interés a nivel político que corresponde co éxito que puntualmente nós tuvemos cas eleccións anteriores e que relacionan o Aurea Televisión, relacionan co Democracia Arensana e relacionan con todos os negocios personales que poida ter, neste caso Gonzalo, que é o perjudicado porque é o dueño da empresa, non? Entón, a min o que máis me extrañou de todo isto non é xa o proceso de detención e tal, que se te digo, imagino que fan así todos os lados, porque como nós, os españoles, pagamos impuestos bastantes, hai personal de sobra, que decir que podían vir con 2 policías, incluso como hai aquí en Ourense, que eu sei, pois chámanos por teléfono a delincuente, oye, mira que pasa isto, fai favor, ven aquí, que vai a fer unha declaración. E o Gonzalo, que é o cidadano de ben, que de momento non tes antecedentes, non, Gonzalo? Solo militares. No momento antecedente, iría seguramente á comisaría e explicaría o caso, bueno, tal, pero non, o proceso ese de espectáculo. Eso é porque sobra xente no nivel administrativo, no nivel funcional sobra xente, e onde chegaban cando dice, pois vamos a mandar 9, porque así dietas e comisións e tal. Pero unha das cousas que máis me impactou foi no periódico local La Región e na cadena local Telemiño que fai 3 meses, no mes de maio, un partido político que se presentou ás eleccións que chamábase Democracia Arensana, que resulta que coincidía co presidente, co dueño de Aurea Televisión. Resulta que votamos aí 3-4 meses fendo unha campaña electoral. A ele non lle constaba para nada ningún dato de Gonzalo, nin o nombre, nin o apellido, nin onde traballaba, nin a que se dedicaba, nin iba, e de golpe porrazo, xusto o día que sucede esta cousa, no periódico La Región, Gonzalo Pérez Jaco, nombre, apellidos, tiñan fotos, que trabaja en tal sitio, que tal, que viaja a Nueva York con tanto, digo, ostras, é como a candidato por Democracia Arensana dos veces. Que raro, que tendo todos estes datos 3 meses antes, se un partido político se presenta que foi a 4ª forza máis votada, a 4ª fomos, só aquí, a 5ª forza máis votada da cidade de Ourense, pois resulta que o periódico máis conocido de Ourense, supuestamente, non sabía para nada, non se enteraba desto, pero un caso deste, onde vas a hacer daño e a lastimar, pois entón resulta que ter datos, fotos, opinión, igualmente digo a cadena de competencia, por chamarle de alguma maneira, porque non creo que compitamos con ela, porque a nivel publicidade, a nivel prácticamente oficial, lévalo todo. O sea, a Aurea Televisión subsiste como pouco diñeiro. Como dice artesanales son. A Aurea Televisión subsiste como pouco diñeiro e creo que non chega a fin de mes para pagar todo, e Gonzalo ten que por parte del do seu bolsillo o diñeiro. Que dicir que nese nivel non hai competitividade. Tamén me extraña que Faro de Vigo, outro periódico que algún ejemplar vende aquí en Ourense, non é que sea moito, pero tampouco nos conocíamos para nada, a Gonzalo Pérez Jaco tampouco, pero de golpe, ostras, noticia, enterouse de todo. Se realmente hai unha mafia tan grande aquí en Ourense, a nivel non podemos, bueno, salvando, neste caso nós temos que salvar a Voz de Galicia, porque é o único periódico que para ben que se ten que falar mal de nós, fala mal de nós, se ten que falar ben, pero polo menos fala. O sea, o periódico de Galicia é o único periódico aos que non lle pasamos desapercibidos, pero resulta que a Faro de Vigo e a Región solo estamos nas páginas deles cando realmente van a hacer daño. Entón, bueno, dache que desconfiar.